Sí, competidores, por favor, formen los seus tatamis. Por favor, competidores, formen los seus tatamis. Tatami número 4. Buenas tardes a todos, bienvenidos al Campeonato Galego Cadete Junior Sub-21. Este campeonato es clasificatorio para el Campeonato de España que será desde o 29 de novembro a 1 de decembro en Córdoba. Os paneles arbitrais estarán formados da seguinte maneira: tatami número 1, Serafín Pedroso, Ana Otero, Don Francisco Planas, xefe de tapiz Adrián Xiona. Tatami número 2, Don Alejandro Otero, Don Serafín Pica, Don Jesús Codero, Doña Nerea Hernández, xefe de tapiz Don Enrique Hernando. Tatami número 3, Don Carlos Alvarado, Don Domingo Figueira, Don Antonio Freire y Doña Daniela Díaz, xefe de tapiz Doña Ana González. Tatami número 4, Don Andrés Villaboa, Don Xavier Graña, Doña Emma Indiana, Don Juan Manuel Rodríguez, xefe de tapiz Don David González Vázquez. Todos dirigidos por nuestro director de arbitraje, subdirector de arbitraje, Don Ignacio Muñoz y Don David González Vázquez. Árbitros, competidores, Usui Bachi, Soini, Red, Ogai, Red. Buenas tardes, bienvenidos a este campeonato galego, sorteo 2, por reposo.
Pesaje abierto en mesa central. Pesaje abierto en mesa central.
adelante un poco.
El arte de tatami número 4. Sí.
está jugando la...
Enlace tatami número 4. Enlace tatami número 4. Enlace tatami número 2. Ana Sofía.
Sí. Por favor, os medallistas na categoría kata veteranos E1 masculino e kata veteranos E1 femenino. Sitúense preto do podio. A continuación pasamos a entregar las medallas en la categoría kata veteranos E1 masculino. Segundo puesto para Saavedra Sánchez David. El primer puesto para Alejandro Gil Díaz. Entrega Ricardo Aldrey Rey, concelleiro de Deportes do Concello de Ferrol, xunto a Óscar Lafuente, presidente da Federación Galega de Karate. Pasamos a entrega nuevamente Ricardo Aldrey Rey, concelleiro de Deportes do Concello de Ferrol, xunto a Óscar Lafuente, presidente da Federación Galega de Karate. Segundo posto é subcampeona galega para María Katia Pereira da Rocha. El primer puesto es campeona galega Cristi Sedimar Ojo Velasco.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Ricardo Aldrei Rey, concelleiro de Deportes de Ferrol. Moi boas tardes, Ricardo. Boas tardes, que tal? Pois moi ben, un ano máis aquí en Ferrol. É un placer para nós comezar esta tempada aquí no seu concello. Moi ben, pois para o Concello de Ferrol tamén un placer comenzar a temporada de karate con este campeonato galego cadete junior sub-21 e con esta novedade de primeira Copa Máster aquí en Ferrol. Efectivamente, hoxe poderemos ver como os nosos karatecas, cadete junior sub-21 e máster, compiten para conseguir os mellores postos de Galicia e representar a nosa comunidade no Campeonato de España. Bueno, efectivamente, este é o campeonato previo ao clasificatorio para o Campeonato de España que vai se celebrar, si recordo, do 29 de novembro a 1 de decembro en Córdoba, non? Entón, pois é un campeonato importante para todos aqueles deportistas que teñan esa ambición de chegar ao Campeonato de España e sobre todo tamén importante para Ferrol e para os equipos e clubes daqui de Ferrol e comarca, non? Como se sabedes, Ferrol sempre é un referente no karate desde fai moitos anos, tanto os clubes importantes como o CAI, o Club Rembucán, o Club de Agrupación Deportiva Bazán e tamén outros da comarca, non? Ares, pois, temos diferentes mugardos, diferentes clubes a nivel comarcal e a nivel local que sempre leva moitos anos traballando. Espero que ese traballo, ese esforzo haga a pena para poder clasificarse para o Campeonato de España. Seguro que sí, esperemos que así sexa. Este concello para a nosa federación ten moitísima importancia, xa que, como ben dicías, ao final Ferrol foi a vía de entrada do karate en Galicia, non? De seguro que os nosos deportistas acadan moi bons resultados neste Campeonato de España. Bueno, efectivamente, Ferrol, como ti ben dís, un referente a nivel galego en a disciplina de karate, sobre todo en un pioneiro, non? Os primeiros, digamos, clubes, o primeiro karate que chegou aquí a Galicia, chegou aquí a Ferrol, e por eso, pois, desde o Concello queremos seguir pois, axudando a Federación Galega de Karate e intentando pois, colaborar dentro das posibilidades que ten o Concello en aquelas actividades que teña a Federación. A nosa federación está totalmente agradecida polo seu esforzo e por a vosa colaboración sempre en todas as nosas actividades. Que, bueno, como xa sabemos, este concello non só no karate é deportivamente activo, senón en moitas outras modalidades, non? Ti, como concelleiro de deportes, Ricardo, que deportes destacarías como con máis relevancia no concello? Xa sexa por participación ou por os logros acadados? Bueno, Ferrol é unha cidade que ten moitísimo deporte, non? O que temos un pouco que distinguir un pouco que é o deporte de alta competición e despois o deporte, digamos, de base, non? A nivel de alta competición, pois, como sabedes, temos o Racing de Ferrol en segunda división nacional na Liga Hypermotion que bueno, é un referente, digamos, no fútbol a nivel xa nacional porque é un clube centenario e sobre todo é un clube que no día de hoxe mete a máis de 9.000 personas no Estadio da Malata, non? Entonces, se a iso engadimos que este ano o noso equipo de baloncesto femenino, Baxi Ferrol, foi capaz de acadar a clasificación para xogar a Eurocup femenina e poder levar o nombre de Ferrol por toda Europa, pois tamén, digamos, que é un gran logro e un orgullo para esta cidade que poda a nivel europeo pois participar en unha competición en la que vai a xogar nas próximas fechas en Turquía, en próximas fechas irá a República Checa e en próximas fechas tamén irá a noso país veciño de Portugal, non? Entonces, se sigo contándoche máis, tendría que ir ao fútbol sala co Parrulo, ao fútbol sala femenino, co Valdetires, atletismo, ría. Temos diferentes modalidades deportivas con un alto nivel de competición, co cal é un concello que está moi vivo a nivel competitivo. Despois, a nivel de base, temos grandes clubes que son capaces de traballar con moitísimo volumen de cativos e de cativas na base. Pois temos tamén referentes no que é pois en remo, tamén temos tiro con arco, temos moitísimas disciplinas deportivas, gimnasia sincronizada, non sei, poderíase contar un montón de disciplinas
sinto, porque non temos moito tempo, me gustaría citar a todas, pero temos un volumen amplísimo de deporte en Ferrol. Por eso digo que estamos ahora en un momento moi importante para a cidade, que empezaremos a partir do ano que ven a arranxar a maior parte das instalacións deportivas da cidade, no que é Ferrol cidade do deporte, non? Iremos pouco a pouco mañando estas instalacións que desde fan moitos anos pois están un pouco abandonadas, deterioradas. É un proxecto moi ilusionante para nós do Concello, para o Concello de Ferrol, pero tamén moi ilusionante para todos os clubes da cidade que están desexando ter as mellores instalacións, ou senón as instalacións que temos nas mellores condicións posibles. Por suposto, que incluso para toda Galicia, non? Ferrol é un concelleiro pois pioneiro neste ámbito e, bueno, de seguro que co este novo proxecto de remodelación das instalacións deportivas estarán encantados todos os seus deportistas, que vostede como concelleiro tamén tería que ser todo un orgullo, non? Estar aquí un concello tan activo no seu ámbito. Bueno, efectivamente, eu de alguma maneira vin ao mundo do deporte, digamos, municipal, porque realmente sabía o que había fora do que era a actividade administrativa do Concello, non? Sabía, desde fai moitos anos, levo moitos anos aquí na cidade, sabía que había unha necesidade imperiosa de botarlle man as instalacións deportivas, non só de arranxalas, sino o máis importante é mantelas, ter un mantemento constante, non abandonalas. En eso un pouco no que estou, intentar manter esas instalacións nas mellores condicións posibles, sobre todo, pois, cando teñamos a cidade de deporte en marcha con todas as instalacións, digamos, xa remodeladas, non caer en ese erro de ter que esperar 5, 6, 7 anos para reformarlas, senón pouco a pouco ir facendo un mantenimento constante para que chegue pois, dentro de 15, 20 anos e podamos seguir tendo instalacións deportivas de calidade. Por suposto, ao final o mantemento das novas reformas, non? Tamén é tan importante como facelas. Que, bueno, xunto a este proxecto de remodelacións, como xa sabemos, tamén impulsache un taller de fomento do deporte, non? En grupos en risco de exclusión. Que nos poderías contar sobre este ámbito? Bueno, pois sí, a través do clúster galego da industria do deporte, realmente o Concello de Ferrol está adherido ao programa 2 millóns, que quere decir que, digamos que no ano 2030 a población galega debe sumar uns 700.000 deportistas, non só deportistas federados, sino xente que practique deporte. É dicir, estamos agora en uns 1 millón aproximadamente 300.000 galegos que fan deporte, e o objetivo é que no ano 2030 pois sexamos 2 millóns, non? Entonces, dentro dese proxecto que ten o clúster, en colaboración tamén cos concellos, vamos a intentar desde Ferrol pois adherirnos a este tipo de obradoiros que ofrece o clúster, en este caso de inclusión social, en donde a través dos propios clubes e a través da propia Concellería de Deportes, tanto a nivel dos técnicos da Concellería de Deportes como dos propios técnicos dos clubes, pudieronse apuntar a este obradoiro. É un obradoiro que vais a facer en 4 semanas, 2 horas por semana os martes pola tarde. Esperemos que, bueno, que a xente que se apunte, pois, de alguma maneira, saque proveito a este obradoiro, porque aí vais a falar de inclusión dos maiores no deporte, inclusión de persoas con risco de exclusión social, e diferentes temas que son moi importantes a hora de valorar o que é o deporte en sí dentro do que é a comunidade de unha cidade, non? De seguro que a cada resultados moi favorables, porque ao final o deporte é iso, é aberto a todos os grupos de persoas, a todo o mundo, e, bueno, estes pequenos pasos, non? Ao final, xuntos forman un gran paso para conseguir este objetivo de sumar cada vez máis deportistas a nosa comunidade. Pois sí, bueno, é un objetivo. Pensa que o deporte non só é o deporte de competición, hai o deporte de competición a alto nivel, hai deporte base, hai deporte femenino, hai deporte para maiores, hai deporte para personas con mobilidade reducida, podríamos seguir dicindo, non? O deporte é todo deporte, non?
moitas veces a xente quedase co que sale na televisión e olvídase que a carón de todo eso hai unha morea de xente diariamente facendo deporte. Non podemos olvidar do deporte, digamos, diario, dos gimnasios que están, dos clubes que están día a día traballando pois a súa gimnasia de mantemento, os adestradores persoais, bueno, é un abano tan amplio o deporte, pero queremos incluir a toda esa xente para que no 2030 pois Galicia sea un referente a hora da práctica deportiva. Totalmente, o deporte ten moitísimos ámbitos, dende os máis básicos, con todos os grupos de persoas como que xa mencionamos, ata o deporte pois de alta competición, non? E bueno, en Ferrol podemos ver exemplos de todos estes ámbitos. Para nós, pois un placer sumar o karate a este conxunto deportivo que ten aquí en Ferrol. Bueno, o karate sempre, desde hai moitos anos, está presente en Ferrol e vamos a seguir intentando apoialo como todos os anos, como ven facendo o Concello desde hai moitos anos, igual pode dicir que de máis de 40 anos xa. Entonces seguiremos apoiando, sobre todo desexar pois, que este campeonato sexa un éxito. Non teño dúbida de que sempre a Federación Galega de Karate fai moi bo traballo, moi boa organización dos seus campeonatos. Realmente, como galegos, debemos sentirnos orgullosos de ter unha federación que poda facer estes campeonatos galegos, non só aquí en Ferrol, sino por toda Galicia. Sen dúbida, é todo un orgullo, tanto dentro da federación como galegos, non? Ter estes representantes neste deporte tan bonito como o karate. Estamos totalmente agradecidos de que nos acolla aquí xa por terceiro ano consecutivo unha vez máis este campeonato aquí en Ferrol. Moitísimas grazas, Ricardo, por acollernos e por todo o apoio que sempre nos brinda. Bien, pues moitas gracias, hasta o seguinte campeonato, que será no mes de decembro. Verémonos aquí na Malata. Pois sí, xa en breves voltaremos a encontrarnos aquí. Moitísimas grazas, Ricardo, e ata pronto. Gracias.
sitúense preto do podio. Medallistas modalidade kata cadete femenino. Tamén kata sub-21 masculino. Por favor, sitúense preto do podio. Sí, por favor, sitúense no podio María Ventureira, Lía Penabá, Sara Torrecilla, Enoa Moro. Preparados Juan Villadel, París Lucas Martínez y Daniel López. A continuación pasamos a la entrega de medallas en la categoría kata cadete femenino. Entrega nuevamente Ricardo Aldrey, concelleiro de Deportes do Concello de Ferrol, xunto a Óscar Lafuente, presidente da Federación Galega de Karate. Terceros postos para Yaiza Silven Mera, terceros postos Noa Calvo Enrique e Sara Torrecilla Castro. Segundo posto subcampeona galega Lía Penabá González. El primer posto e campeona galega María Ventureira López. Preparado Juan París de la Peña, Lucas Martínez e Daniel López. Tamén preparados Siana Ulloa, Ángela Cruz, Sara García e Alejandra Frente.
Segundo posto, París de la Peña, Arturo. El primer puesto, el campeón galego, Juan Villarreal Rivas. Preparados, Cata Junior femenino, Siana Ulloa, Ángela Cruz, Sara García y Alejandra Trento. Siana Ulloa Vázquez. A continuación pasamos a entrega de medallas de la Cata Junior femenino. Terceros puestos para Alejandra Trento y Sara García Llanes. Segundo puesto, subcampeona galega, Ángela Cruz Sarruido. El primer puesto, en campeona galega, Siana Ulloa Vázquez. Preparados, Cata Carete, Jacobo Casado, Pedro Buide, Brian Rodríguez y David Enrique. Jacobo Casado, por favor, opodio. Pedro Buide, Brian Rodríguez y David Enrique. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas en cata. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu chamo-me Paris e veño do Asociación Deportiva do Coto en Negreira. Lucas, de Lelenos en Vigo. Eu Juan e veño do Xiján de Lugo. Eu son Daniel e tamén veño do Xiján. Bueno, chicos, o primeiro, enhoraboa a todos por conseguir estas medallas nun campeonato tan importante como este. Porque, bueno, supoño que xa saberedes que é clasificatorio para o Campeonato de España. Supoño que estaredes contentos. Sí. Bueno, contádenos. Cantas horas lle dedicaches semanalmente para entrenar para este campeonato? Aproximadamente. Pois semanalmente igual 4 horiñas cada semana, igual levo un medio mes practicando, pero aparte de eso, ainda que fora dentro do que cabe dentro poucas horas, en comparación a outra xente que se ocurra moitísimo, penso que fixen un traballo moi bo para poucas horas que fixen en comparación a outra xente. A ver, antes como por 6 horas así, pero ahora con el comienzo del curso me fui de Vigo, entonces pues, tuve que reducir un pouco. Eu poucas horas, pero máis ben foi un traballo máis a longo prazo porque non se podía cumprir semanalmente, pero non sei moi ben cantas horas, entón pois desde verán empezamos xa pois o que lle dedicamos. No meu caso unhas 2 horas, pero bueno, tamén eu compagino con comité, entón pois houve que repartir un pouco máis traballo. Por suposto, ao final, bueno, o que importa é que sexan efectivas, verdad, chicos? Como podemos comprobar. E a que idade comezaches a facer karate?
Eu karate empecé a facer aos 7 anos, pero tuve un parón pequeno porque cousas personales e todo isto, pero sigo adiante e non paro. Ahora mismo sigo para adiante e non teño ningún problema. También por los 8 9, ¿no? Por aí. Siempre. Sí, eu tamén, máis ou menos, dende segundo de primaria, que serán 7 ou 8 anos. Eu empecé un pouco antes, sobre os 5 así xa empecé aí. Genial, levades toda unha vida neste deporte, chicos. Pois nada, a quen lle queredes dedicar a medalla do día de hoxe? Pois eu, ahora mismo, prefiro dedicarlle aos meus pais, meus familiares, por apoiarme con todo, a miña sensei Carolina, e ao meu presidente do Coto por todo o meu entrenamiento e por apoiarme todo moralmente sempre. Pues a los entrenadores primero por apoyar siempre y confiar, y también a la familia, muy importante. Eu a familia e máis ou menos a todo o equipo do Siján, entrenadores, a Cristian, Marta, Lara, Adri. Eu tamén máis ou menos igual, a familia é indispensable e logo pois, no Siján todo o mundo ten a súa función, compañeros, entrenadores, entón é un conxunto global. Pois moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e ata pronto. Chao. Hasta a próxima, supoño. Chao. Hasta pronto. Pasamos a entrega de medallas. 46. Terceros puestos para Antonio Berragarza, Lanzón, Eliseo Penal, Fernández. Entrega nuevamente Óscar Fuente, presidente de la Federación Galega de Karate. Segundo puesto, subcampeón galego, José Antonio González Magalán. El primer puesto, el campeón galego, Rafael Guerrero Maldonado. Preparados, por favor, Leticia Borges, Jessica Criado, Carmen Ortega. Leticia Borges, Jessica Criado, Carmen Ortega. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata femenino junior. Moi boas tardes, chicas. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro, enhoraboa a todas por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu son Ángela Cruz e veño do Abaloncai. Eu son Xano Ulloa e veño do Siján. Eu son Sara García e veño do Bazán. Eu son Alejandra Trenco do Club Karate de Valga. Bueno, chicas, o primeiro campeonato da temporada. Como vos encontrachedes de volta no tatami despois das vacacións? Ben, confiados. Podería ser mellor, pero eu creo que bastante ben. Moi nerviosa, pero ben. Eu ben. Bueno, chicas, contádenos un pouquiño sobre vos. A que idade comezaches a practicar karate? Creo que aos 6 anos. Eu aos 4. Sobre os 8 ou así. Eu aos 14. Carai, bueno, temos aquí bastante disparidade en idades, verdad? Cantas horas lle dedicades semanalmente a facer karate? Dedicades máis cando hai competicións ou todo o ano soledes facer os mesmos entrenamentos? Todo o ano os mesmos entrenamentos. Bueno, paramos un pouco en verán, pero todo o ano os mesmos entrenamentos e 6 horas a semana. Eu aproximadamente 4 horas a semana. Sobre todo cando hai competición adícolle un pouquiño máis, pero en xeral 4 horas é sempre. Pois, a ver, paramos un pouco no verán e tal, pero ahora mismo levamos o mismo ritmo sempre, sobre unhas 6 horas a semana ou así.
Nos levamos sempre o mesmo ritmo, sobre 4 horas a semana, e en verán paramos un pouco. Genial, bueno, contádenos, cales son os vosos obxectivos para esta nova temporada? Bueno, pois o primeiro en comité, ou intentalo al menos, e despois ir ao de España. Eu, sobre todo, aprender un pouco máis, aprender catas novos, porque apeteceme un pouco, xa. Pois así, un pouco como elas, aprender cousas novas en cata e mellorar en comité. Eu aprender tamén catas novas e mellorar en comité. Genial, chicas, pois de seguro que o conseguides. Moitísimas gracias pola entrevista e, bueno, por último, dicídenos, a quen lle queredes dedicar esta medalla? E os entrenadores. Eu aos meus entrenadores e tamén a miña irmá. Pois aos meus entrenadores e máis aos meus pais polo esforzo que fan por levarme todos os días a entrenar. Eu a meu abuelo e a meu pai. Pois dende aquí, para todos eles, moitas gracias pola entrevista, chicas, e ata pronto. Ata pronto. Ata pronto. Ata pronto. Ata pronto. compites y estás con la cabeza en una máquina.
Continuamos a jornada de tarde no tatami número 1 con comité cadete masculino menos de 70 kilos. Tatami número 2, comité cadete masculino más de 70 kilos. Tatami número 3, comité cadete femenino menos de 61 kilos. Y tatami número 4, comité junior femenino menos de 48 kilos. Moita sorte a todos. Musumirachi, Sumeri, Rey, Obradari, Rey, sorte. Por favor, Cata Junior masculina. Antón Souto, Enzo Prieta, Jairo Corral e Urribarra. Sitúense no podio, por favor. Antón Souto, Enzo Prieta, Jairo Corral, Arit Urribarra. Por favor, sitúense no podio.
Cuando lo vea, que me levante rápido. Tú cuando veas un punto que levante rápido, no puedes a quemar de medalla, ¿sabes? Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kata junior masculino. Moi boas tardes, chicos. Hola. Boas tardes. Bueno, primeiro, noraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Bueno, mi nombre es Jairo Corral y vengo del Shihan. Eu son Antón Souto e son do Dajankai. Yo soy Ari Churibarri y vengo del Casino de Ares. Yo soy Enzo Prieto del River Stone. Bueno, chicos, volta ao tatami despois dun largo verán. Como vos sentichedes nesta primeira competición da temporada? Bueno, pues bastante bien y a por más. Bastante bien, pero sé que puedo dar máis ainda. Bastante bien, pero si entrenase más podría conseguir más, mejor, hacerlo mejor. Ben, pero faltoume tamén un pouco de máis entreno. Bueno, vemos aquí os nosos competidores, non? Que vos resentides quizás un pouco pola volta do verán, non? Das vacacións, pero bueno, se estades aquí con estas medallas seguro que eches o mellor de vos no tatami. Así que bueno, contádenos un pouquiño tamén que expectativas tendes para esta nova temporada, que obxectivos son os vosos? Bueno, pues seguir mejorando y cada vez demostrar más de lo que puedo hacer. Eu darme encontrado no tatami como cando entreno, en plan, sin nervios e presións. Entrenar máis e mellorar os katas o máximo posible e conseguir máis medallas. Dar máis de min e seguir entrenando ata máis alto, non sei, sí. Bueno, chicos, con esforzo segurísimo de conseguir estos vos objetivos. Así que nada, por último, xa, ¿a quién le queréis dedicar esta medalla? Bueno, pues a mis profesores que siempre están ahí para nosotros y pues les deseo lo mejor. Eu ao Xía Folgueira. Aos meus profesores e familiares. Aos meus profesores, familiares e amigos. E a mi club, a Dajankai. Pois dende aquí para todos eles. Bueno, para Uxía, que xa está aquí con nos, xa nos estaba acompañando aquí nesta competición tamén. Moitísimas gracias pola entrevista, chicos, e noraboa de novo. Ata pronto. Muchas gracias. Gracias a ti. Gracias. Moitas grazas.
Mauro Rodríguez Piñeiro, mesa central. Mauro Rodríguez Piñeiro, mesa central.
Por favor, todos estas da categoría Límite Junior Femenino, menos de 48 kilos. Olaya Miguel e Alejandra Situirse no podio. Tamén Límite Junior Femenino, menos de 66 kilos. Sara Conce, Celia Mencía e Celia López. Tamén se fuese preto do podio, medalla de Límite Veteranos Femenino, máis de 35 kilos. Máis de 35 kilos. Ope. Cristi Sedimar Tojo. A continuación pasamos a entrega da modalidade Límite Junior Femenino, menos de 48 kilos. Entrega nuevamente Óscar Lafuente e da Galega de Carta. Segundo puesto es su campeona galega Alejandra Trenco Paz. Primer puesto campeona galega Olaya Miguel Ferrer. Preparados tamén Límite Junior Femenino, máis de 66 kilos. Alba Martínez, Claudia Fraga, Sara García. Tamén se fuese preto do podio. Pasamos a Límite Junior Femenino, menos de 66 kilos. Celia López. Cía. Sara Conce. Tercer puesto nesta categoría para Celia Los Montes. Segundo puesto subcampeona galega Celia Mencía Leja Matías. Primer puesto campeona galega Sara Conce Garcero. Preparados, Límite Veteranos Femenino, máis de 35 kilos. Ope. Cristi Sedimar. Modalidad de Límite Veteranos Femenino, máis de 35 kilos. Máis de 35 anos. Ope. Campeona, Cristi Sedimar Tojo Velasco. Preparado Límite Junior Femenino, máis de 66 kilos. Por favor, Alba Martínez Martínez, Claudia Fraga Núñez, Sara García Llanes. Si
Repito. Fraga Núñez. Do musical. Sara García Llanes. Grupo Bazar. Sara García Llanes. Do Grupo Bazar. Entregamos as medallas correspondientes ao Comité Junior Femenino máis de 66 kilos. Tercer posto para Sara García Llanes. Segundo posto, subcampeona galega, Claudia Fraga Núñez. Primer posto, campeona galega, Alba Martínez Martínez. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Cristi Tojo, a nosa medallista de ouro na categoría de Kata Master, entrenadora do Avalon Kai. Moi boas tardes, Cristi. Boas tardes, que tal? Bueno, primeiro, enhoraboa pola tua medalla. Bueno, moitísimas grazas, a verdade. É moi bonito poder participar así neste tipo de competicións, porque ao final nos dan un poquinho de rodaxe a xente que xa estamos un poquinho fora da onda senior, non? Sen ninguna dúbida, volver a pisar o tatami nas competicións sempre unha gran alegría. Sí, a verdade é que sí. E sobre todo reencontrarte cos vellos compañeiros e compañeiras, non? Que ese é o máis bonito dos campeonatos de veteranes. Por suposto. Bueno, Cristi, pois contanos un pouquiño, despois de tantos anos, tanto tempo competindo, hoxe antes de entrar ao tatami aínda sentías nervios, eses nervios da competición ou xa están totalmente superados? Sí, xa vas de outra maneira, a verdade é que agora é máis aplomo, é máis eso, darlle un poquinho de participación para que a federación poida seguir mantendo este tipo de campeonatos, non? Entón, compites de outra maneira, compites un poquinho máis dende ti, é un traballo moi diferente ao traballo competitivo que se facía anteriormente, non? Claro, entendo, xa é outra época, non? Sí, outra época totalmente diferente, con moita máis relax. E bueno, que obxectivos tes para esta nova temporada que demos hoxe comezo? Guau, obxectivos, pois a verdade é que teño máis obxectivos como profe que como competidora, a verdade. Máis que nada que desfruten das competicións, que sexa un deporte sano e que fagan familia ao final, non? É dicir, a medalla virá ou non, eso xa depende do nivel de entrenamento, non? Pero máis que nada iso, non? Que desfruten de cada experiencia que se vai atendo, non? Por suposto, ao final estes momentos tan bonitos que nos brinda a competición é o máis importante, son inolvidables, verdad? Sí, a verdade é que sí. O chulo é eso, non? Que despois de, de 20, 25 anos te volves a topar ca xente que coñeceches con 7, con 8, non? E que poidas compartir eso, karategi, tatami, diferentes estamentos, e poder saludarse, poder ter ese respeto, pois é moi bonito, é o que dá o cara. Totalmente de acordo, ao final aquí somos unha gran familia. Pois, Cristi, moitísimas grazas pola entrevista, pola tua participación. Moitas grazas a ti, bonita.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de Kumite Junior femenino máis de 66 kilos. Moi boas tardes, chicas. Hola. Boas tardes. Bueno, primeiro, noraboa por estas medallas. Moitas grazas. Grazas. Bueno, chicas, contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu chamome Alba Martínez e veño do Buncai Sport. Eu son Sara García e veño do Bazán. Bueno, Sara, segunda entrevista do día. Hoxe vas para casa chea de medallas. Sí, un pouquiño. Supoño que estarás contenta. Sí. Bueno, chicas, pois contademe un pouquiño sensacións nestes primeiros combates da temporada. Pois a verdade é que bastante ben, porque levo todo o verano practicando para este campeonato e tamén como tiven que sacar o primeiro dan, pois iso axudoume a practicar un pouco máis tamén, tanto kata como kumite. Pois moi nerviosa xa que el fixera unha parada moi grande, entonces había nervios. E bueno, un pouquiño os vosos obxectivos para esta temporada, cales son? Contanos. Pois eu espero que me seleccionen para a selección galega, para o Campeonato de España.
Despois tamén irei a algunha liga nacional que haxa e tentarei conseguir medalla, porque ese é o meu obxectivo dende hai 2 anos que comecei coa selección, entón pois a ver se chega. Mellorar un pouquiño máis cada vez para ir mellorando en cada campeonato. Pois chicas, moitísima sorte en todos os vosos proxectos, que segurísimo que con traballo e esforzo van a chegar para antes de que acabe esta tempada, veremos. Así que nada, chicas, a que lle queres dedicar esta medalla? Pois eu dedico yo a meu pai, que axudoume a calentar e a quitarme os nervios, e tamén a miña avoa e a miña nai, que están vendome dende a grada, e ao meu avó, que aínda que non pode estar aquí, pois sei que está vendome dende arriba. Pois un pouco os meus entrenadores e máis os meus pais por todo o esforzo que fixeron por mí. Pois dende aquí, para todos eles, para ese avó que seguro que te está cuidando en todo momento. Moitísimas grazas, chicas, por a entrevista e ata pronto. Chao. Ata pronto.
José Antonio González Magadán, mesa central. José Antonio González Magadán, mesa central. Alfonso José Insua, mesa central. Alfonso José Insua, mesa central. El lanzamiento de 3. Mariana Simón, mesa central. Mariana Simón, mesa central. Greñar Ale Márquez, mesa central. Greñar Ale Márquez, mesa central.
Sí, Jesús, por favor, a mesa central.
Sí. Por favor, os medallistas das categorías cadete masculino menos de 57 kilos, comité cadete masculino menos de 63 kilos, comité cadete masculino menos de 70 kilos, más de 70 kilos, menos de 70 kilos junior masculino, menos de 53 kilos junior femenino, menos de 55 kilos sub-21 femenino. Todos os medallistas sitúense preto do podio. Comité cadete masculino menos de 57 kilos. Entrega Óscar Lafuente, presidente da Federación Galega de Karate. Tercer posto. Tercer posto para Fabián Mesas García y Pablo Sordolamas. Segundo puesto, su campeón Raúl Márquez. Y primer puesto, campeón galego Raúl Rodríguez. Preparado cadete masculino menos de 63 kilos. Jorge Ramos, del Bunkai, por favor, al podio. Joel Dong-Gun, del Sihan, por favor, sitúese en el podio. Comité cadete masculino menos de 63 kilos. Terceros puestos para Joel Dong-Gun y Jorge Ramos López. Segundo puesto, subcampeón galego Andrés Ignacio Barreiro Santor. El primer puesto, el campeón galego Jacobo Casado. Preparado cadete masculino menos de 52 kilos. David Enrique, Pedro Guide, Ángel Rodríguez y Raúl López. Repito, cadete masculino menos de 52 kilos. David Enrique, Don Juan. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité menos de 57 kilos. Moi boas tardes, chicos. Hola, buenas. Bueno, primeiro, enhorabuena a todos por conseguir esta medalla. Grazas. Moitas grazas.
Moitas gracias. Bueno, chicos, contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Pablo Soto, de Maceda. Eu son Raúl Vázquez Vila e veño do club Calaico. Chámame Raúl Rodríguez Paulino estou no club do Codo. Bueno, chicos, supoño que estaredes contentos con este resultado, o sea, que este campeonato, como xa sabedes, é clasificatorio para o Campeonato de España. Ten que ser todo un orgullo para vos. Sí, é moito orgullo para nós. Sí, bueno. Estou moi orgulloso. E bueno, chicos, contádenos, como foi a vosa volta aos tatamis despois dun largo verán de vacacións? Como levachedes? Foi entrenando moi duro, pero ben. Entrenamos bastante, ao fin e ao cabo non se perde a práctica. Genial, chicos, pois, por suposto, para estar aquí tivo que irvos super ben nesta competición. E bueno, cales son os vosos obxectivos para esta temporada que comezamos hoxe? Son intentar ir ao Campeonato de España e gañar o máis posible nas ligas. Obxectivos gañar o máximo posible, pasalo ben e conseguir moitos novos amigos. O meu obxectivo principal Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de cadete masculino en comité menos de 70 kilos. Moi boas tardes, chicos. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro, noraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club pides? Pois son David Meir Fernández e son do Club Karate Maceda. Escuela Superior de Karate de Narón. Lucas Sánchez do Karate Club Maceda. Jorge Morales do Muncai. Bueno, chicos, como foron as vosas primeiras sensacións
neste primeiro campeonato da temporada, despois dun largo verán de vacacións, como vos sentiches ao volver a competir? Pois bastante ben, non esperaba o mellor o bronce, pero ben, en xeral. Sí. Normal, ya no es el primero, ya tenía más claro que iba a ganar o algo así. Con pouco tempo para entrenar sigo ainda cansado das vacacións. Bastante ben para empezar a temporada. Por suposto, un campeonato, bueno, de volta á realidade, non? A normalidade. E, bueno, o importante é que se estades aquí porque comezarches con moi boas sensacións. Así que contádenos un poquinho, que obxectivos vos propuxeches para esta nova temporada? Pois mellorar respecto ao anterior, intentar conseguir algunha plata, algo mellor que a anterior, e algo en kata tamén. La verdad ninguna, van saliendo, poco a poco, depende del campeonato voy haciendo uno, otro, mejorando a mí mismo. Chegar ao de España e facer algo, por lo menos, a ver. Tamén llegar a España y para la temporada ganar algunos campeonatos y poder hacer buena temporada. Seguro que con traballo e esforzo durante esta temporada que comezamos van a chegar todo o que vos propoñades, chicos. Así que nada, xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A meu avó. No. Pois desde aquí, para todos eles, Segundo puesto es su campeona, Lucía Piñeiro Arturo. El primer puesto de campeona grega, Noa Ulloa. Hola. Preparados, premio masculino, menos todas seguidas. Y la siguiente también. Suárez David. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de Kumite cadete masculino máis de 70 kilos.
Moi boas tardes, chicos. Boas tardes. Bueno, primeiro, noraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Mi nombre es Samuel y vengo de la Escuela Superior Karate Narón. Mi nombre es Marcos y también vengo de Narón. Bueno, chicos, contádenos un pouquiño como foron as vosas sensacións tras volver ao Dami despois dun largo verán de vacacións. Contentos de volver a competir? Sí, muchas ganas de volver a competir, pero bueno, hay cosas que mejorar. Muy contento, pero bueno, un poco... Yo lo dejo así, ¿vale? Yo no. Bueno, chicos, que obxectivos vos propuxeches para esta nova temporada? Que esperades facer nesta nova temporada que comezamos hoxe? Buenos resultados y nada, poca cosa más. Podio nacional en Santander, Campeonato de España. De seguro, chicos, que con esforzo conseguides todo o que vos propoñades nesta temporada. Así que nada, xa por último, a quen lle queredes dedicar a medalla? Se la dedico a mis padres, a mi club y sobre todo a mi familia. A Nicolás Carnota, es un gran amigo mío. A miña familia. Pois moitísimas gracias pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Gracias. ¿Ya podéis venir los siguientes, por favor? Los 4. 3, genial. A continuación pasamos a Comité Femenino menos de 61 kilos. Podéis poneros por aquí, por fin. Bueno, chicos, enhorabuena a todos, lo primero. ¿Estaréis contentos, no? Muy bien, contadme, ¿qué categoría sois? Bueno, pues estáis preparados, empezamos ya, ¿os parece? A continuación pasamos a Comité Femenino menos de 61 kilos. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite cadete masculino menos de 67 kilos. Moi boas tardes, chicos. Hola. Muy buenas tardes. Muy buenas. Bueno, chicos, o primeiro darvos a enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu son Antonio e veño do Xifán. Yo soy Ramón y vengo del Remucam. Francisco Plano. Bueno, chicos, contádenos, cales foron as sensacións tras a volta do verán, nova temporada? Como vos sentiches a volver ao tatami? É difícil volver a estar en punto, pero bueno, siéntome ben. Muy buenas sensaciones para acabar de volver del verano. Muy bien, hay que trabajar un poco más, pero muy contento. Por suposto, importante agora volver a poñerse a punto, coller a temporada con ganas. E nada, que obxectivos vos propuxeches para esta nova temporada? Que queredes conseguir? Pois seguir con boas sensacións e conseguir moitas máis medallas. Seguir con boas sensacións e conseguir o Campeonato de España para a selección. Pues a dar todo lo mejor que tengo y a ver lo que pasa. Genial, chicos, pois con esforzo estou segurísima que conseguiredes todo o que vos propoñades. Contádenos, a quen lle queredes dedicar esta medalla? Pois a miña familia e aos meus adestradores. A miña nai. A mi entrenador e a mi familia que me apoyaron mucho. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas gracias pola entrevista e enhoraboa, chicos. Gracias. Muchas gracias. Gracias.
tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista de ouro na categoría de Kumite Junior femenino menos de 53 kilos. Moi boas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro, enhorabuena por conseguir esta medalla. Muchas gracias. Contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Icía Castro Tomé e vengo del Rembucán de Ferrol. Bueno, Icía, cales foron as túas sensacións a volta ao tatami despois dun largo verán de vacacións? Como te encontraches? Pues bien, estaba bastante nerviosa, la verdad, pero bueno, bien. Pues siguiendo lo que me dice mi coach, o intentándolo, cuando se puede, y pues nada, bien. Desde logo, sabemos que para acabar este resultado tivo que ser unha moi boa competición. Sí, a ver, yo estoy contenta, la verdad, no me lo esperaba. E contanos, cales son os teus obxectivos para esta nova temporada? Que te propuseches? Pues ir a la preselección y ojalá ir al Campeonato de España y hacerlo lo mejor que pueda, y luego esta temporada en general pues seguir mejorando. Pues genial, de seguro que con traballo e esforzo conseguirás todo o que te propoñas. Así que nada, xa por último, a quen lle queremos dedicar esta medalla? Pues a mi familia, a mi hermana, a todos mis compañeros del Rembu y que sé que lo van a ver, y a Moncho, mi coach. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa. Nada, gracias. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de Kumite Junior masculino menos de 61 kilos. Moi boas tardes, chicos. Moi boas. Moi buenas. Boas. Bueno, primeiro, enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Soy Xoan David Parga e vengo de San Francisco de Teo. Yo, Samuel Fontenlos, de Lugo del Xijan. Eu son Adrián Peña Dorado e veño de Secanarón. Bueno, chicos, contádenos un poquinho as vosas sensacións tras volver ao tatami despois dun longo verán de vacacións. Como vos atopachedes? Con moi boas sensacións preparando o nacional. Sí, lo mismo. Tras unos meses sin hacer nada, sin competir, ahora sienta bien volver. Estuve ben. Se podría decir que sí. Por suposto, volver ao tatami sempre unha alegría, non? Así que contádeme, que obxectivos vos propuseches para esta nova temporada? Que queredes conseguir? A ver, o obxectivo é moi complicado, pero unha medalla nacional non estaría mal. Sí, yo tengo el mismo. En el Campeonato de España ahora, a ver qué tal se nos da. Más o menos lo mismo, facer o mellor que se poida, conseguir os máximos combates posibles nacionalmente. Bueno, con grandes vistas ao nacional, polo que podemos escoitar. Así que nada, chicos, moitísima sorte de toda a federación, que seguro que con traballo e esforzo conseguides o que vos propoñedes. Así que nada, xa por último, a quen lle queredes dedicar a medalla? Pois a toda a miña familia e os meus amigos e os compañeiros do San Francisco. Yo esta se la dedico a mis amigos de Salsa Blanca. A miña familia, a meus amigos e todo o club en general. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Moitas grazas. Gracias a ti. Gracias.
Enlace del tatami número 3. Enlace del tatami número 3. Categoría humilde sub-21 menos 75, tatami número 2. Humilde sub-21 masculino menos 75, tatami número 2.
Sitúense en el podio. Preparados, cadete femenino, más de 61 kilos. Margarita García, Sofía García, Greina, Mariana Simón. También preparados, junior masculino, menos de 61 kilos. Fabio Cancel, Rubén Rodríguez, Anso Álvarez, Hugo Suárez. Preparados, junior masculino, más de 76 kilos. Alejandro Soler, Raúl García, Lucas Amado, Bruno Díaz. Preparados, sub-21 femenino, menos de 68 kilos. Jessica Criado, Alba Rosa, Valeria Montero. Y por último, preparados, sub-21 menos de 84 kilos. Daniel Osorio, Juan Viale, Saúl Rodríguez. Iniciamos con cadete femenino, más de 61 kilos. Margarita García, Sofía García, Greina Alessandra y Mariana Simón. O podio, por favor. Entregamos esta nueva tanda de medallas a cargo de Óscar Lafuente, presidente de la Federación Galega de Karate. Terceros puestos para Mariana Simón López y Greina Alessandra Márquez Sánchez. Subcampeona Sofía García Leal. En primer puesto de campeona galega, Margarita García Tatas. Preparado Fabio Cancelo, Rubén Domínguez, Anso Álvarez y Hugo Suárez. Menos de 68 kilos. Masculino. Repito, Rubén Domínguez. Fabio Cancelo. Terceros puestos de Galega Norte para Hugo Suárez López y Anso Álvarez García. Segundo puesto, subcampeón galego, Rubén Domínguez González. En primer puesto, el campeón galego, Fabio Cancelo Sánchez. Preparado, junior masculino, más de 76 kilos. Alejandro Soto, Raúl García, Bruno Díaz y Lucas Amado. Más de 76 kilos, junior masculino. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de Kumite Junior femenino, cadete femenino, máis de 61 kilos. Moi boas tardes, chicas. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas, buenas. Bueno, o primeiro, moitísimas felicidades por conseguir estas medallas. Estaredes contentas? Moi contenta. Bueno, contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Yo me llamo Margarita y vengo de Laca y Río. Yo me llamo Sofía y vengo del Karate Club Maceo. Yo me llamo Mariana y vengo del grupo Bazán Ferrol. Yo me llamo Greimar y vengo de Docoto. Bueno, chicas, contádenos cales foron as vosas primeiras sensacións desta temporada, volta aos tatamis despois dun largo verán de vacacións, como vos encontraches? Pues muy bien, sin ninguna dificultad y pues a seguir así. Pues muy bien, aunque pensaba que iba a quedar última,
aquí? Pues no. Pois moi ben, pero podía ir mellor. La verdad, un poco lo pasé mal porque fue como que en plan, estuve en verano, no practiqué nada, pero o sea, todo se remonta y pues aquí estamos. Por supuesto, importante comenzar la temporada con ganas, pornos a punto para seguir escalando en cada competición. Así que nada, chicas, ¿qué objetivos vos propuseches para esta temporada? ¿Qué queréis conseguir? Ir a las ligas nacionales, intentar ganar, el de España todo fuerte y a seguir así, aquí en Galicia y Llegar a la selección, pero eso tarda. Llegar a la selección. Yo prospero a lo que me guíe el camino, pero si se hace, llegar a la selección, sí, tal. Genial, chicas, pues estoy segura que con trabajo y esfuerzo conseguiréis todo lo que vos propoñades. Pues ya por último, ¿a quién le queréis dedicar esta medalla? yo a mi padre, como siempre, y a mi madre. A mis familiares y a mi entrenador. Ao meu irmán. A mi familia que está en Venezuela. Pues desde aquí para todos ellos. Muchísimas gracias por la entrevista y enhorabuena de nuevo, chicas. Muchas gracias. Gracias. Muchas gracias. Segundo puesto para Alba Rocha López. El primer puesto, campeona belga, Jessica Criado Guinaldo. A continuación pasamos a cadete femenino menos de 47 kilos. Preparada María Ventureira, Ainara Vázquez, Lía Penabá. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité masculino junior menos 68 kilos. Moi boas tardes, chicos. Hola. Hola. Buenas. Bueno, primeiro enhorabuena a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, logo o nome de que club vides? Anxo Álvarez e veño de Lenos. Moitas gracias, son Hugo Suárez e veño de Cartoras. Son Fabio Cancelo e veño de San Francisco de Toro. Yo soy Rubén Domínguez y vengo de la Escuela Sotocán. Bueno, chicos, contádenos un pouquiño cales foron as vosas primeiras sensacións desta temporada, a volta ao tatami, despois dun largo verán de vacacións, como vos atopachedes? Un pouco oxidado ao principio, pero despois recalibrando. Sí, igual, ao principio un pouco mal, pero bueno, vas recuperando. No, ao final é constancia, non? Se vas seguindo entrenamentos no verán e tal, pode levar ben. Eu penso que o levo bastante ben. Sí, a ver, en el verano tampoco paramos mucho, ¿sabes? Yo al menos mantuve un poco el nivel, pero se notó el descanso, pero bien. Por suposto, importante volver a poñerse a punto, ¿no? Para conseguir grandes resultados durante a temporada. Bueno, chicos, que obxectivos vos propuxéchedes para esta nova temporada? Que queredes conseguir? Pasalo ben. Eu creo que é o principal. O objetivo sempre é ganar, pero bueno, hai que tamén pasalo ben, é o seu objetivo. Sí, tamén, como dixo, o principal é disfrutar, pero bueno, sempre que se poda conseguir gañar e sempre estar no alto nivel, pois sempre é mellor. Hombre, siempre sienta bien una victoria, pero al fin y al cabo, yo al menos vine a aprender un poco de esto, de todo este mundo. Sen dúbida, chicos, ao final as boas sensacións, pasalo ben é o máis importante e bueno, xa se gañamos mellor, verdad? Así que nada, xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A todo o club, por axudar e por estar ali mentres competía. Eu dedico ya a miña familia, aos meus amigos, aos meus entrenadores e a Aníbal que está lesionado e non puido competir. Eu tamén, a meus pais, a miña familia que sempre está aí tamén, e sobre todo a mi equipo.
yo a mis entrenadores y a mis compañeros con los que aprendí todo esto. Pues desde aquí, para todos eres. Moitísimas grazas por la entrevista, chicos, e enhorabuena de novo. Gracias a ti. Muchas gracias. Muchas gracias. A todos, a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de Kumite masculino junior máis de 76 kilos. Moi boas tardes, chicos. Buenas tardes. Boas. Boas. Bueno, primeiro, enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Yo soy Lucas Amado del Shane Arón. Bruno do Bunkai. Raúl García Bacarri. Eu son Alejandro e veño do Siján. Bueno, chicos, contádenos un pouquiño cales son as vosas primeiras sensacións desta temporada. Volta ao tatami, despois das vacacións, como vos encontrachedes? Bueno, bien, pero no muy frescos. A sensación do combate boa, non estou de acordo coa decisión, pero a seguir adiante. Con boas sensacións, bueno, a coller ritmo para seguir toda a temporada. Cansado, pero con boas sensacións a por a preselección. Por suposto, importante comezar con ganas e, bueno, poñerse a punto para todo o que se ven nesta tempada chea de emocións e de experiencias que nos esperan. E contádenos, vos no verán fixeses un parón, continuaches entrenando como no resto do ano? Yo hice un parón todo el verano, entrené todo el verano. Eu entrenei no verano. Tive un descanso de 2 semanas. Eu fixen un parón todo o verao e logo un mes cunha lesión de intercostales aquí a primeira competición. Bueno, xa volta a guerra, non? Efectivamente. Bueno, ás veces un descansiño tampouco nos ven mal, non? Bueno, chicos, e contádenos, que obxectivos vos propuxeches para esta nova temporada? Que queredes conseguir? La selección. Traballar e seguir adiante cos campeonatos que veñan. Pues seguir quedando nos podios e, bueno, se pode ir ao Campeonato de España. Pois se pode ir ao de España e no España darlle todo para poder conseguir unha medalla. Genial, chicos, pois con traballo seguro que conseguides todo o que vos propoñades. Así que, bueno, xa por último, a quen lle dedicamos esta medalla? Yo a mi familia en general, como apoio. Ao meu pai. A meus pais e a miña adestradora non. A meus adestradores e ao meu club. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo, chicos. Gracias a ti. Moitas gracias. Gracias.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité masculino sub-21 menos 84 kilos. Moi boas tardes, chicos. Buenas. Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro, noraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club pides? Saúl de Sotocán en Vigo. Digo, sí, ADFAIS. Yo, Juan, del Siján de Lugo. Daniel, del Siján de Lugo. Bueno, chicos, como vos atopachedes neste campeonato? Primeiro da temporada, despois do verán, nunhas vacacións, cales foron as vosas sensacións? Bien. Sí. Fue un buen campeonato así para entrar en contacto y pues nada más. Sí, se nota el verano que estamos cansados ya con lo que hicimos, estamos reventados, se nota el verano. Por suposto, bueno, importante comezar con ganas e poñerse a punto para todas as que quedan. Chicos, que obxectivos tedes para esta temporada? Que vos propuxechedes conseguir? Entrenar y mejorar en karate. Nada, seguir entrenando y competir en todo lo que se pueda y ya está. Yo lo mismo, a todo lo que se pueda competir, intentar ganarlo. Todo lo que se vaya, intentar ganarlo. Por suposto, chicos, pois nada, a quen lle dedicamos esta medalla? A mis entrenadores Óscar y Negro y Raquel. Yo a mi familia y a todo el Siján. Yo a mi familia, que están siempre apoyándome a ellos, para ellos. Pois dende aquí para todos eles, que seguro que nos están vendo. Así que nada, moitísimas gracias, chicos, e noraboa de novo. Gracias a ti. Gracias. Muchas gracias. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité sub-21 femenino menos 68 kilos. Moi boas tardes, chicas. Hola, boas tardes. Hola. Bueno, chicas, o primeiro, noraboa a todas por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club pides? Eu son Alba Rocha e veño do Helenos. Eu Valeria Montero do Rembuca. Ese agregado del Muncari. Bueno, chicas, como vos atopachedes neste primeiro campeonato da temporada? Que sensacións despois de todo o verán de vacacións a volver ao tatami? Bueno, as sensacións bastante ben, son as novas sensacións, quero dicir, tamén tivemos bueno, eu fui unha liga de Arganda, entón as primeiras non son, pero ben, sempre hai cousas que mellorar, pero son boas para ser as primeiras. Sí, yo opino igual. A ver, siempre se puede mejorar y se puede hacer mejor, pero bastante bien. Nada, cambio, vuelta a la rutina y esto para cambiar un poco el ambiente. Por supuesto, importante comenzar con ánimo y con ganas de poñerse a punto para todo o que queda. La temporada acaba de comenzar. E bueno, que obxectivos vos propuxeches conseguir? Bueno, agora mesmo o máis cercano é o Campeonato de España. O obxectivo sempre conseguir unha medalla no Campeonato de España, de aí adiante. Se consigue no de España, o seguinte é Europa, pero xa está moi adiante. Sí, yo creo que también, Campeonato de España, que es lo más cercano, y las ligas que haya también. Yo compaginar arbitraje y competición, que siempre se puede, ¿por qué no? Y venir aquí para estarlo bien. Por supuesto, chicas, seguro que durante a temporada con esforzo conseguides todo o que vos propoñades. Así que nada, xa por último, a quen lle queres dedicar esta medalla? Bueno, eu sempre dedico a miña familia porque penso que sen eles nos campeonatos non poderíamos estar e tamén a Federación Galega e o noso club, os nosos clubes que vemos con eles e entrenarnos para poder chegar aquí nas mellores condicións. Sí, yo tamén a mi familia y amigos y también a mi club, que
son los que nos apoyan día a día. Igual, mis padres, mi hermano, que están ahí siempre, y luego mis compañeros y Carmelo, el maestro. Pues desde aquí, para todos ellos, muchísimas gracias por la entrevista, chicas, enhorabuena de nuevo. A ti, gracias. Gracias. José Antonio González, Carlos Emilio Pérez y Juan Antonio Garrayaza. También preparado Ismael Rodríguez, Eliseo Peñavá y Alfonso Isua.